En Vilanova hai estabilidade, control e futuro. É a conclusión do goberno local tras coñecer o balance da súa situación económica. Tras a liquidación orzamentaria do 2025, as arcas municipais contan cun aforro neto de máis de 2 millóns de euros. En canto á débeda, redúcese dos 6,5 aos 4,5 millóns. Pensad una cosa, que si tenemos 2,5 millones de euros en el banco y debemos 4,5 millones, es fácil restar, no? Al final, lo que hai de deuda son 2,5 millones en total. Si sumamos y restamos, queda así la cosa. O sea, es un ayuntamiento muy, muy, muy sano. Hemos hecho un montón de cosas, hemos mejorado un montón de servicios y aún así hemos reducido la deuda sin gravar a los vecinos. O goberno local tamén reducirá o seu plan de pago a provedores, que en anos anteriores chegou a acadar os 400 días de agarda. Tamén quere que esta bonanza económica repercuta nos veciños, aínda que Durán defende que os axustes non afectaron os grandes proxectos. Al mismo tiempo que no hemos renunciado en ningún momento a las grandes obras y grandes inversiones como es el centro de talasoterapia, por la pasarela Cambados, todo lo que estamos haciendo en distintos sitios, seguimos mejorando alcantarillados, seguimos haciendo un montón de obras, pavimentando y ampliando nuevas carreteras. Se puede trabajar, ahorrar y mejorar las cuentas sin que se perjudiquen los vecinos, y es lo que hemos hecho. Con estes datos sobre a mesa, o Concello solicitará tamén a extinción do plan de saneamento que controla o seu endebedamento dende o ano 2012. Vamos a pedir que se levante porque obviamente hay muchos ayuntamientos con cifras mucho peores y con mucha más deuda que no lo tienen. Entonces vamos a intentar quitarlo porque aunque tenemos esos créditos que están sujetos al plan de saneamiento, aparte de pagar lo que correspondía de los créditos del plan de saneamiento, hicimos una amortización anticipada ya el año pasado de medio millón de euros. Supongo que este año se repetirá en mayor cuantía. O sea, estamos devolviendo los créditos de forma anticipada. Eso no es un ayuntamiento que necesita un plan de saneamiento, es un ayuntamiento perfectamente sano y viable. Entonces vamos a pedir que se retire. O alcalde adiantou que este ano Vilanova terá novo orzamento municipal. Será o primeiro dende o 2022. Dende entón o Concello foi prorrogando unhas contas que acadaban os 7 millóns de euros. Os seus cálculos apuntan que para este 2026 será duns 8 millóns, con máis investimentos pros veciños.